Comezamos entón esta palestra sobre os cegos dos monifates. Hai moitas outras denominacións sobre as que tamén imos conversar hoxe. Tamén temos persoas filólogas na sala, así que seguro que tamén poden contribuir nesta pesquisa, non, que facemos un pouco colectivamente. Neste 10º Titiriberia, pois queríamos abordar un tema sobre o que levamos tempo xa reflexionando e que sempre acabamos deixando un pouco de lado por unha cuestión, e é que temos moi pouco material. Temos pouco material e temos poucas persoas expertas no asunto. De feito, cando decidimos que este ano tocaba xa falar sobre este tema, tratamos de contactar coas persoas das que sabíamos que teñen escrito sobre o asunto, que nos serviron de referencia en outras ocasións, non? En outras investigacións, que son Fernando Pereira e José Sousa, que escribiron un artigo no ano 91 no Anuario Brigantino sobre o cego dos monifates, sobre a escultura que así titulou Isidoro Brocos. É unha escultura do ano 1909. Estes dous autores pues, dedican este artigo a investigar, digamos, buscar as orixes desta escultura, ese traballo tan detallado que fai Isidoro Brocos no seu momento de documentación para facer a súa escultura. Non era algo que naquel momento era habitual, non? Os escultores desa corrente folclorista ou que buscaban que a súa escultura retratara de xeito fiel costumes, tradicións que se estaban a perder e que para eles era importante e que a súa escultura era unha maneira de preservar, non? Digamos, con esa imaxe fixa, con esa escultura. E realmente Isidoro Brocos fai un traballo que agora nos permite, e permite a Fernando Pereira e a José de Sousa, traballar sobre moi poucas fontes que existen sobre esta realidade, sobre esta expresión que foron os cegos dos monifates con outras denominacións que aquí recolle Anxo, como son os bululús ou os títeres de capote, non? Ainda hai outras. Como estas dúas persoas, estes dous autores, non podían estar hoxe aquí, xa son maiores, además, polo que parece, e por cuestións de saúde non podían estar, pois animámonos a pois traer hoxe aquí a conversa que outras veces mantivemos Anxo e máis eu, non? Anxo realmente é quen sabe do tema, eu son a que escoito a Anxo. E tamén, pois, tiro das fontes que el me comenta, non? Pois el fálame deste artigo, pois eu vou ler o artigo, fálame de Casto San Pedro, pois vou ler a Casto San Pedro, etcétera, etcétera. Pero quen ten reflexionado tamén como profesional dos monicreques sobre estas figuras foi Anxo, non? Mesmo, pois, levando a escena, ou creando un personaxe inspirado nesta figura, non? Como é o Maese Seis Dedos, non? Que seguramente coñecedes porque ten estado en Rianxo en outras ocasións. Entón, eu quería plantexar esta palestra como unha entrevista que lle fago a Anxo, que é, digamos, a máxima autoridade na materia. E creo que neste momento non hai ningunha outra persoa que saiba máis de isto que Anxo, non? E quería preguntarlle primeiro pola palabra. Hai un termo, que é o termo de bululú, que parece recoller esta realidade, pero non é tan claro que se refira soamente a isto, non? Hai autores que utilizan a palabra bululú con outros significados. A ver, o do bululú é unha cousa para filólogos. Eu lle preguntei a varios filólogos sobre este tema. O primeiro é unha palabra castelán, parece que non está documentada en galego, ou casi non está documentada.
O primeiro é Agustín de Rojas, chamase, non? Que fala do Bululú como un actor único, representante, que vai polos pueblos e el só fai distintos personaxes. El só. Despois, a seguinte noticia grande do Bululú é o prólogo de Lorca, os Cites de Cachiporra, creo que fala, saludamos aquí a Monsieur Guiñol, a Don Cristóbal, a la tía Norica, cita un montón de personaxes, así, e entre eles al Bululú gallego, pero cita entre unha listaxe de personaxes. Agustín de Rojas o cita como unha forma de representar e Lorca o cita como un personaxe. Entón, ese conflito entre as dúas referencias grandes sobre ese termo e o feito de que non este documentada a palabra en galego, para nada, polo visto, nin como forma de representación, nin como personaxe, é unha cousa que a mí me ten preocupado. Parece unha tontería, pero como me dediquei tanto a buscar cousas deste estilo sobre os cegos dos Monifates e os bululús e tal, pois é unha cousa que me preocupa e non lle topo solución, porque a miña capacidade de investigar en arquivos non é a que é, e a xente que si o pode facer, pois non o fai, porque non é unha cousa que interesa. Entón, era un dos debates que eu quería plantexar aquí, o bululú, que carai é? Ben, que é eso do bululú? Realmente é o que decía Rojas ou é o que decía Lorca, si realmente había un personaxe aquí en Galicia que se chamaba Bululú, para metelo entre ese listaxe, e si é así porque non sale ningún repertorio, ningún registro de termos galegos. Esa é unha cousa, non teño solución, é un debate que eu quero plantexar, non? Entón, se alguén ten algunha información e quere comentar algo desto, genial. Sí, dá a sensación de que é unha denominación máis castellana, non? Porque, polo que parece, esta figura do cego que vai polos camiños só ou acompañado dun rapaz, eran normalmente galegos. Eran de orixe galego, pero que viaxaban fora de Galicia. É posible que en Castilla pois, os chamaran así, pero en Galicia tuveran outra denominación, non? Como parece que era cego dos Monifates, parece que era a denominación habitual. Unha das cuestións que a min tamén me produce curiosidade é o feito de pois esta característica física, non, que tiñan estes personaxes, que foran todos pois persoas sen visión, persoas con discapacidade visual, non, como diríamos hoxe, no políticamente correcto. Eu entendo que pois eran persoas que non podían producir noutros oficios e que, polo tanto, pois se vían abocados a desempeñar este tipo de profesións de artistas ambulantes. Sí que hai referencias en outras culturas a cegos pois, que cantan ou que contan historias, pero parece ser que hai outro motivo, non? Ou máis que un motivo, hai algo que animou a que houbera tantos cegos que se dedicaran profesionalmente a cantar romances, a cantar crimes, a representar esas historias con monicreques ou a tocar música. Eso é un fenómeno penso que do Estado español, e hai algo tamén en Italia e en Portugal, creo, que é que desde o século XIII ou non tan atrás, XIV ou XV, pois os monarcas, os reis de España, pois outorgaron certos privilexios aos cegos para decir oracións aos santos, polos pueblos, vender papéis con oracións, este tipo de cousas, e a outra xente que non era cega non o podía facer, baixo multa ou pena de cárcel, non? E isto parece ser que se estendeu hasta o século XVIII ou incluso XIX, este privilexio. E iso foi o que creou aquí na Península Ibérica esta característica de chamarlle literatura dos cegos ou romance de cegos a este tipo de literatura, que en outros sitios xente evidente o facía sin ningún problema.
tamén fai que aparezcan fenómenos novos como os lazarillos aprendices, cousas así, non? Supoño que unha deriva de eso é precisamente a aparición dos cegos dos monifates. E estes privilexios aos cegos, bueno, os que temos certa edad, pois nos acordamos que antes a parte das quinielas, solamente a 11 podía vender lotería. Ahora hai outros colectivos que si poden vender lotería dun xeito oficial, non? A 11, a Organización Nacional de Cegos, é quizás o primeiro sindicato que se forma a nivel mundial, posiblemente, non? Por estas hermandades de cegos que xa na Edade Media consiguen estes privilexios de eles só podían vender pliegos de cordel, recitar oracións aos santos e tal, é un fenómeno aquí moi ibérico. Sí, pero tamén ten que ver un pouco con un privilexio que lles dá un poder a nivel comunicativo, non? Porque son transmisores de informacións, de novidades, parece que afins ao réxime no seu momento, pero que despois puderon ter derivado cara a formas de comunicación non necesariamente oficiais, non? Sí, bueno, como todo, eu penso que as formas estas non oficiais que ti dis xa son posteriores, cando outra xente empeza a poder facer este tipo de cousas. Os romances que se conservan, todas as coleccións de romances que conocemos todos, é dificilísimo encontrar algún tema reivindicativo, moi difícil. Hasta xa entrado o século XX, non? Que empezan así a aparecer romances, bueno, xa no XIX, romances máis reivindicativos, pero xa son outro tipo de colectivos que non son tan celosos dos seus privilexios. Eso pasa e pasará sempre. Os seus privilexios dentro da súa condición marxinal de por sí, non? Sí, que tamén outra das características que une, non, a esta figura era a súa orixe galega, polo que tamén tú fuches recollendo, sempre se fai referencia, pois eso, al bululo gallego, di Lorca, non? Logo veremos outras imaxes, non? El gallego de los curritos. Por que habería tantos galegos cegos bonifateiros? Pois non sei, eu sabía que comer grelos producía bocio, pero a mellor tamén produce ceguera, non sei, porque eu penso que, a ver, o fenómeno autóctono dos cegos dos monifates é unha cousa que está aí. A orixen dos gravados que imos ver, os que eu coñezo, están moi vinculados ao noroeste peninsular, digamos, non? O norte de Portugal, Asturias, León e Galicia. E os exemplos que hai fora desta zona ou non son cegos, como un gravado catalán que imos ver, ou poñen, por exemplo, o gallego los curritos, o sea, unha referencia moi clara a Galicia. Se era unha forma autóctona de representar ou non, eso é moi difícil de afirmar, pero as probas que hai son esas, que eu coñeza, non? Claro, igual que os afiadores eran de Ourense, pois por necesidade económica, pois se buscaban a vida, non? Imos entón ver esa escultura tan traballada e tan ben documentada, non, que fai Isidoro Brocos no ano 1909, que podedes ver no Museo de Belas Artes, e que gracias tamén a esa documentación tan completa, pois reflicte moi ben, non, as características do dispositivo escénico, non? Bueno, a escultura que dá orixen a todas estas búsquedas que estamos facendo sobre este tipo de personaxes, non? É unha escultura pequeniña, pero me parece moi impresionante a calidad do retrato de un personaxe do século XIX, non? É un cego cunha zanfona e detrás, por aquí debaixo, aparecen os pés do lazarillo que está oculto na capa e por detrás manipula dous títeres que salen un a cada lado do cego. Esta escultura ten mogollón de estudios sobre esta figura, pero absolutamente todos son o de organoloxía musical, ou sea, do estudio da zanfona como instrumento, ou da literatura do cego.
do romance do cego. Non hai ninguén, ou prácticamente ninguén, que vexa o fenómeno extraordinario que é un teatro portátil como este, con dous personaxes actuando aí, e que pode percorrer todo o mundo inteiro, non? Ninguén se fixa en eso, é curiosísimo. O noso oficio sigue sendo así como oficio agachado, escondido, non? Que non, ninguén mira para ele. A mí me parece, a zanfona hai unhas cuantas en moitos museos. Literatura de cego hai coleccións de... Pero escultura como esta só hai esta, que os hai, non? Imos. Estes son detalles da mesma escultura no que se ven as figuras, que creo que é na que mellor se representan os títeres de luva, realmente, non? Unhas tallas dunhas caras moi ben traballadas. Este Brocos era moi bo escultor, naturalista. E bueno, claramente hai unha cachaporra ali, son títeres de cachaporra. Esta escultura xenerou unha serie de cartas entre Casto San Pedro, o recolledor do folclore galego, e o propio Brocos, e Martínez Salazar, na que falan destas figuras dos cegos como monifates. Isidoro Brocos tiña moito interés e pregunta a estes dous intelectuais sobre este tema. Martínez Salazar falalle de que cando el o viu na zona de Astorga e tal, estamos falando do final do século XIX, os primeiros anos do XX, debe ser a última vez no que esta xente actúa. Conta de que en Astorga representaban, dá algunhas afirmacións sobre como eran os títeres, como usaban o sombreiro para facer algún xogo como que facemos agora, golpeando no borde do escenario, eles golpeaban, vamos, é unha cousa, é un teatro portátil, non? E Casto San Pedro chega a facer un pequeno resumen dos textos que facían. E os textos son A Tourada, o Enterro da Viuda Alegre, os mesmos que fai Barriga Verde despois, con os teatros máis complicados, é o mesmo. E o que dá outra información importante, que os personaxes son, el chamalle Cristóbal e Rosita, creo recordar. Esa, para os filólogos, hai unha palabra patrimonial no galego que está desaparecendo, que é os cristobos. Os cristobos son os títeres, non sale tampouco no dicionario da RAC, pero hai xente que lle chama cristobos. Incluso cando iban a ver a Barriga Verde, que non había ningún personaxe que se chamaba Cristobo, xente que ainda vive, decía que iban ver os cristobos, non? Don Cristóbal, Polichinela, o que como queirades chamar. E os temas e forma de facer que tiñan, pois o mesmo, títere e cachiporra, que razonan a paus, solucionan a paus, uso da lengüeta, punto. O teatro tradicional de títeres de toda a vida. Sí, nese sentido, claro, os cristovitas andaluces, non? É dicir, forma parte da mesma familia e parece que o personaxe máis que Bululú era Cristobo. Outra das cousas que é interesante que referencian no seu artigo sobre este proceso creativo de Brocos é que, e fai varias veces referencia a esta frase, non? Coa que remataba sempre o espectáculo, bueno, porque vexades que estaba en galego e que tamén había un elemento escatolóxico interesante, non? Que remataba cando o personaxe feminino, aquí non aparece, pero había un personaxe feminino e un masculino, e o feminino lle dicía ao Cristobo, bícame no cu. Co que vemos que pois ese componente carnavalesco, non? O grotesco da farsa tamén, pois está presente nestas formas dos monifates dos cegos. Seguimos, se queredes. Falando dos cristobos e tal, eu dos convencimentos que teño ainda non poden demostrar ou non teño por que ser eu que o demostre,
É que nos repertorios de folclore galego que se conservan nesas recollidas que se están facendo de unha forma masiva e que se fixeron e que, bueno, máis que hai que facer, hai un tipo de cancións ou de temas que lle chaman parrafeos. Eu estou moi convencido que eses parrafeos son pervivencia de diálogos entre os dous títeres. Non todos, quizás, pero moitos deles casi seguro. Vemos aquí un dos bosquexos que fai Isidoro Brocos. É posible que a partir da súa propia experiencia, mais non está claro, non, que el mismo asistira a esos espectáculos, o que sigue seguro que el recolleu moitos relatos de persoas que lle describían como era o espectáculo do cego. Bueno, el gallego los curritos. Curritos é a forma tradicional que teñen en Madrid e en Andalucía de chamarlle aos títeres. Non? Currito e títere é o mesmo. Aparte de ser diminutivo do hipocorístico de Francisco. Non? Curro e curro. Chamas así, que os curritos é de Leonardo Valenza, un alumno de Goya. E, bueno, se ten unha representación destas nunha praza dun pueblo, non? Co Lazarillo agochado na capa do zanfonista, o guitarrista non ten moi claro que está tocando este home, pero, bueno, posiblemente se unha zanfona por esa postura da man aí arriba. As figuras que salen aí son un pouco grandes para ser en relación ao tamaño do Lazarillo, non? Teñen tamén ese componente que o vamos a ver en moitas outras representacións que hai, que fuxen da forma da man humana, non? Que máis dá a sensación de que hai un artiluxio aí dentro, de que hai unha figurilla feita con paus, máis que camar. Para min, polo meu. Vale, pois este sería un dos misterios, non? Que hai pendentes de resolver. Está moito máis claro. Este é un grabado de Ribelles, é o mesmo, non? Un cego, entendemos que é un cego porque leva un lazarillo aí detrás que se mete, e o can tamén, que é moi típico das pinturas nas que aparecen cegos. E dúas figuras ainda, que aquí está un pouco máis ampliada que a calidad que conseguimos, que claramente se ve que non é unha man humana. Non? Isto sería a mesma imaxe, non? Outro grabado. É o mesmo, realmente, unha persona con a zanfona, un lazarillo, dous títeres que saen aí detrás, que siguen sin parecer amando unha persoa. Un cuadro de mi irmán de Menéndez Pidal, Luis Menéndez Pidal, pintor. Asturiano, cuadro, e é un ambiente asturiano. É o mesmo tamén, un home con unha zanfona, un lazarillo, e dous títeres, que aquí, bueno, sí podían ser unha man humán, pero me parece que tampouco son, un pouco... O cego aí vai cantando e facendo as voces dos títeres, o que está detrás só move. Sí, algunha referencia hai a que é o cego que fai as voces dos dous títeres, algunha hai a que usa a lengüeta en algún momento, pero cabe calquer posibilidad en ese aspecto. Eu son personalmente moi desordenado. Isto é unha fotocopia de que alguén me pasou en algún momento. Non recordo quen foi, nin que referencia me deu. Pero sí que está claro, na fotocopia sale que é un fantoches de capote, a primeira referencia que eu teño a esta denominación de capote,
e o gravado está situado en Viana do Castelo. É unha cousa moi similar, solamente que aquí parece que o Lazarillo se sitúa como ao lado do cego, e seguimos co mesmo, as figuras que saen non se corresponden para nada á estrutura dunha man. Tampouco é moi claro que instrumento está a tocar o cego, non? A man tamén dá a sensación, hai como unha sombra así que baixa, pode ser que sexa a campona tamén, pero bueno, non está claro porque a calidad é unha fotocopia que me regalaron allá, ¿no? E este é peor todavía, e vai a fotocopia. E tamén o cego era zurdo, ou a fotocopia está virada, porque está tocando na má esquerda, pero tamén moi similar ao anterior, tamén están as figuras ao lado, non detrás do cego, e tampouco se corresponden para nada a unha man humana. Bueno, isto é o máis interesante para min, porque esta nos a pasaron do Museo Marioneta de Lisboa, é dun boletín de titiriteiros ou marionetistas alemáns dos anos 60 que se chama Perlique Perloque. Perlique Perloque é a palabra que pronunciaba Fausto, se pronuncia o Casper de Fausto e que dá lugar de Fausto e que dá lugar ao Birli Birloque, que se usa en castelán. É unha comunicación que fai Leandro Carré a este boletín, manda un texto moi pequeniño no que describe o funcionamento destes personaxes do cego con Monifates, e un dibuixo del, da cazanfona, e tamén a capa e os títeres saindo por aí detrás. O texto non aporta máis información que a que aporta o dibuixo. E tamén aquí hai unha novedade, e que a figura que ten a cachaporra si corresponde á actitude dunha man humana agarrando a cachaporra, pero a outra dá a sensación máis de que aí dentro hai un mecanismo en vez dunha man. Este Leandro Carré escribe tamén un artigo que está recollido nesta enciclopedia de Hércules de Galicia, no volume de Antropoloxía, onde sí que recorda describe as súas lembranzas infantís de estes cegos. Se Leandro Carré era fillo de Eugenio Carré, non? Irmão de Lois Carré, pero vamos, fillo de Eugenio, que foi coetáneo de Isidoro Brocos, non? Entón, e Isidoro Brocos daquela falaba de algo tamén que estaba como esmorecendo, podemos imaginar que no século XX xa non quedaban cegos de Monifates en Galiza, non? As persoas están moi relacionadas porque Eugenio Carré, o pai de Leandro, e de Lois, que os dous escriben sobre cegos con Monifates, é o que colle a librería ou farmacia, me parece que. El tiña unha librería, pero aparte colle unha farmacia que era de Martínez Salazar. E Lucho, seguro controlar máis que a min deste. Sí, o señor Carré Aldao é o amiguísimo de Murguía, de Marcelo Paumán, de toda esta. O sea, que desde a cova céltica, pois sí que ten que ver coa cova céltica no sentido de que é moi amigo de Murguía, de Marcelo Paumán, ou Pauman, como se queira decir, Martínez Salazar, de todo isto, non? Ten un fillo, curiosamente, Leandro Carré ten un fillo que foi brutalmente asesinado despois tamén despois do 36, pero disto sí que non tiña... Un dos irmãos Carré o mataron en Alicante, ademais sin consello de guerra, nin fusilamento, ni nada, con un tiro na cabeza, cando xa había acabado a guerra.
Bueno, pois eso, Leandro Carré, que é o irmão maior, Lois, que eran máis novos dous, falan deste personaxe, e o pai estaba moi relacionado con Martínez Salazar, que é un dos que pasaban información a Brocos, dos cegos como Monifate en Astorga, e se carteaban con Castro San Pedro. É como unha rede entre intelectuais da época que falan do mesmo tema. Por certo, este dibuixo, este artigo de Leandro Carré, na páxina de alá do mesmo boletín, sale a noticia da morte de Enrique Delgado, que ti, xusto, Enrique Delgado é un investigador portugués que tamén habería que investigar por aí porque se carteou ou ben con Leandro ou ben con Lois Carré sobre esta figura tamén. De todas formas, hai aquí unha novidade, non? Quero dicir que os Monifates están a representar para o lado contrario onde está o cego. O cego está aparentemente como músico, non? É como músico no foso, porque o público non vai ver, non? Isto é novedoso, porque tamén que a capa está a operar verdadeiramente como un teatrino, non? Que non sei como se sustén. Non sei se sería unha especie de arame. Eu penso que da calidad pictórica do autor do dibuixo. Sempre pensamos na posibilidade de que esas capas levaran un arame ou algo que as testemunhas que hai é que non. Que realmente se botaban a capa para atrás por riba da cabeza do Lazarillo e punto, solamente eso. As capas dos cegos, que están moi descritas, tiñan un botón que se agarraban aquí, este non o ten, eu supoño que Leandro estaba dibuixando de memoria, tampouco era dibuixante el, e si realmente están mirando para outro lado, non sei se é por esa razón, ou si ten como unhas correas ou da sensación, pero tampouco está claro. Pero as descripcións orais que hai, ou sea, escritas, son de a capa que se bota para atrás e o Lazarillo se esconde nela e sacas... El músico debe ser ciego. Entonces, claro, es ciego, ya no necesitas mirar al público. Ya. Lo tienen de espaldas y ya lo tienen de fondo. Sí, verdadeiramente os títeres do máis, porque nas que vimos até agora ten o sombreiro sempre, o sombreiro é inevitable, e, bueno, desde un punto de vista, digamos, teatral, está estornado, está no medio da... Pero que hai esa descripción tamén de como golpean na ala do sombreiro do... Bueno, aquí, por exemplo, sí que podería parecer que o público está mirando para os títeres. Sí, certo, é verdade. Es un poquito como el gigante del Borja. Pequeño. Unha hipótese, pregunto, Que co decorrer do tempo, que o mellor que os diálogos foran a máis, e que a música non digo que non se convertera nun elemento secundario, pero que o mellor a base de practicar o texto tivera máis presencia do que a música. Quero dicir, o mellor no inicio, mentras se botaron a andar, apoiábanse moito na música. Digo, por falta de seguridade, con todo ben andado, a música pasa a ter un segundo plano e o que realmente ten importancia é o contido máis do que o continente. Claro. Unha hipótese, pregunto. Sí. Eso tamén pode ser, pero de todas formas estamos falando dun arco de anos de moi pouquiños. Entre un grabado e outro hai, non sei, 10 anos, 15, 20. Como para pensar nunha evolución así, que si habería, pero non en referencia a estas... Tamén estamos falando dun espectáculo de varietés, non? No sentido de que había música, había pois o relato dun crime e despois habería fantoches, non? Podían ser momentos diferentes, onde había posicións diferentes de cara ao público. Pois sí, porque realmente a parte dos títeres tamén era unha das partes das cousas que facían eles, porque aparte cantaban romances que eran sin títeres,
Aunque tamén hai algunha referencia de algún autor de cegos con monifates que os personaxes son nobles, o sea, non é don Julián e dona non sei cantos que fan os personaxes títeres que fan como un romance de condes e marqueses e tal, que é máis, digamos, serio que o de Cristóbal e Rosita. Un debuxo de un libro así de manualidades varias e de formas de representar. Eu penso que fixo este dibuxo, copiou o dibuxo de Carré. Bueno, e aquí Toni nos pode informar. Isto é outra forma de representación con capote, non? Isto é do costumari catalá de Joan Amades, sí. Pero este non é un cego. Amades non fala de cegos, fala de titiriteiros que eles sós, con unha mochila que levan por diante, onde levan os títeres, se cubren a súa propia capa e polo burato que queda sacan os títeres, non hai lazarillos, son eles sós. E son titelaires ambulantes e actúan polos pueblos sin máis. O sea que isto debe ser un pouco xa máis recente. Non é un cego dos monifates, senón que é un titelaire. Non ten por... Sí, sí, claramente. Disculpa, la mínima expresión. Sí, sí. Eu penso que é o que máis se axusta ao bululú de Rojas, non? A definición de bululú, de unha sola persona que fai varios personaxes. Bueno, estes son gravados na arte que recordan as figuras dos cegos comunifates, desde Bosco hasta unha representación do Carnaval de Nuremberg que tamén é moi curiosa, non? A propia máscara vai tirando dun fío no que se agichitan os títeres. Aquí tengo que facer referencia a Julio Montañés, que aquí quitarse o sombreiro a esa persoa, que ten unhas páxinas web espectaculares nas que trae toda esta información e máis. O fai de forma totalmente altruista, e que quixemos invitar aquí, pero que non podía estar. De algún xeito, Julio Montañés. Julio González Montañés. E a página web é Títeres en Galicia, se non me engano. Teatro e espectáculos en Galicia. Teatro e espectáculos en Galicia, sí. E ten unha documentación espectacular. Ten bases de datos tamén sobre o antroido tradicional galego, sobre os xigantes, ten unha página que con atención específica aos xigantes galegos, pero tamén como xigantes como un patrón universal, recollendo xigantes de África, de Asia, de todos os lados. É un objetivo que temos traer un día aquí a falar. Sí, falamos con el, o que pasa que, bueno, el non podía, agora en agosto non podía. Outras formas similares, pero que claramente non é o cego dos monifates, non? Son persoas, unha sola persoa manipulando títeres, o Petrushka, que a forma tradicional de manipular era esa, sempre sae así, un señor que se levanta as sayas e por ali arriba saca os títeres, e a forma esta tradicional tamén da China, que hai múltiples grabados con estas imágenes. Pervivencias actuais en Uzbekistán e a pícara locuela que sigue facendo cousas como esta. Pero que eso, que non é o cego dos monifates, son persoas videntes. Bom, e aquí, esta é unha manía miña. O que falaba antes de que non se axustaba as mans, porque en algún lado, non sei onde, que son moi desordenados, eu alguna vez vin unha información de que os cegos, ou sea, o lazarillo, non sacaba a man cos títeres,
sacaba un artiluxo que era como un pau, con dous paus que se movían con moi parecido ao que é un jumping jack, non sei, un fío e levantan así os dos brazos ao mesmo tempo. Eso lle dá a imaxen, a casi todas as imaxes que vimos, esa forma de aspas dos brazos. Vese moitísimos grabados antigos, os retablos dos titiriteiros e os títeres que asoman, que non encaixan ca forma dunha man humana. Encaixan con outra forma, que sería un pau con dous títeres ou dous brazos que se moven así ou así, pois como a Rosita de Cristóbal Pulcinella, que vai unha man calzada, pero o outro é un pau con dous brazos. Valle Inclán fai moitísimas referencias nas súas didascalias a isto, ao feito dos títeres, xestos aspados, ¿no? La madre aspa los brazos en aspas, aspando los brazos, con los brazos aspados, grita aspando los brazos, ¿no? E xesto así de poñer os brazos en aspas. E, bueno, a min sempre pensamos en títeres de luva, con unha man dun titiriteiro dentro, pero non tiña por que ser así necesariamente. Hai esa outra forma de títeres que sí, que podía encaixar máis con esta visión tanto gráfica como literaria por parte de Valle Inclán. E isto tamén é unha elucubración para debatir, para falar, e se alguén ten máis información, pois se agradece. E ahora este vai dedicado aos filólogos. Son Mini e Mero nas ficcións que fan dos cartéis de cego, e falando con Mero me explicou de onde o sacaran, usan a palabra maltraña con ñ para definir os cartéis de cego, como que é unha palabra patrimonial, ¿no? Solamente topei e xente que me axudou a buscar, solamente topamos a palabra maltrana no dicionario Estraviz, no Veladio Rodríguez, referida a eso, ao cartel de cego. Na miña vida oín tal cousa, nunca oín, pero ele si o pon, sobre todo o dicionario de Eladio, está moi documentado, e aquí sacase o sombreiro tamén ante eso. Mini e Mero e máis xente están adaptando ahora esta forma maltraña. Aí, consultando con algún filólogo, pois pasar de N a ñ é moi fácil. É o mismo que a ramboia e a rumboia, non? Que a palabra é ramboia, pero todo o mundo fala rumboia. A min, isto é unha impresión personal miña, Julio Caro Baroja, en un ensaio sobre a literatura de Cordel, fala no apartado dos monstruos que salen nos carteles estes, porque os romances de cego había romances de crimes, romances de cómicos, pero tamén había romances de cegos, ou de monstruos, non? A Fiera de Oporto, teño que uns cuentos, a Arpía Americana, a Fiera Malvada, a Correpia, a Corrupia, todas esas son fieras que salían nos carteles de cego. E unha delas é a Maltrana. Eu sempre pensei no cego dicindolle, a ver, rapaz, trae Maltrana pa aquí, para cantar a canción da Maltrana. Hai alguén que o escoitou e quedouse con Maltrana, como se non lle vexo outra explicación, porque non hai, cos filólogos que consultei, ninguén me superon dar unha explicación de onde ven esa palabra, nin isto queda aí para os que sodes filólogos, se queredes investigar o orixen desta palabra, pois estaría ben. Tamén é interesante que fala en vez de chamarlle lazarillo, non, que sería a palabra castelá, fala de moinante, non, que tamén faría referencia a esa digamos minoría étnica, que seguramente non era tan minoritaria nin tan étnica, pero que sí que era propiamente galega, non? De feito, falábase de Lérez como terra de moinantes, dos silvents como de moinantes, non? Entón aí tamén entroncamos con esa
pois con extracción social a que pertencía esta xente, e a mí parece interesante que empreguen a palabra moinante porque lazarillo claramente non é un termo galego. Sí, bueno, os cartéis, as imaxes dos cartéis que veñen aí. Sí, que sería interesante. Sí, os cartelóns dos crimes que son os que xeneran este contubernio filolóxico entre Maltrana e Maltraña e Cartelón. Bueno, hai algúns artigos moi interesantes sobre a figura que xa nestes cartelóns, pero, bueno, é menos titiriteiro, quizás, que hai alguén un pouco para diante. Bueno, este sí que me parece interesante. Este estuvo durante moitos anos nun anticuario na Coruña, ali, pedía 2 millóns de pesetas daquela por el. Eu porque non os tiña, se non houbera comprado. Creo que é o único cartel de cego que hai aquí en Galicia. Recentemente o mercou a asociación esta de amigos do Museo da Coruña para regalarlle ao Museo do Pobo Galego. Non sei se o fixeron xa, creo que sí, está publicado nas webs e tal. Creo que é un obxecto, para os que nos gustan estes temas, único. Non está moi ben conservado, apareceu na zona de Láncara, eso me dixera a min un anticuario, vai a saber se é certo ou non, pero eu, aquí en Galicia, é o único que coñezo. Creo que, bueno, debía estar pola zona de Cataluña ou Aragón. Este cartel de cego estuvo na exposición dos Perpentos no Museo Reina Sofía. O Museo de Arte Ingenuo de Benasque tamén me parece un museo moi interesante, pero me parece que lle pasou o mesmo que o Museo do Marionete de Lalín. Tuvo que pechar por incomparecencia das autoridades. Non sei que se faría con ese material. Este sí que está mellor conservado e creo que restaurado por profesionais. Falas da exposición na que estive tamén da Sí. Aquí unha cega na escravitude, que tamén é unha foto que se conserva nesa publicación Estampa, que é unha revista gráfica dos primeiros anos da República, bueno, de toda a República. Se ve ali máis ou menos horroroso crimen que ocorreu na provincia de Alicante. E ao pé da foto xa la ciega rasca el violín. Sí, eso xa é unha poética da época. Bueno, distintas publicacións por todo o mundo que lles chamaba a atención este feito dos cartéis de cego. En esta época xa non son cartéis de cego exclusivamente. Xa en algunhas fotos se ve que o que vai sinalando non é un cego, é unha persoa vidente, que xa non hai ese prejuicio que había, digamos, ou ese privilexio que tiñan os cegos sobre este tema. Ilustracións de distintos escritores, sobre todo folcloristas, costumbristas de todo o Estado, que de unha forma ou outra lles atraía o dos cegos con as maltranas ou os cartelóns que os salían falando estas cousas. Por darlle un poquinho máis, Solana, cuadro espectacular sobre o cartelón dos cegos. E o que é máis espectacular todavía, que é o poema de Valle Inclán, El crimen de Medinica, que eu sempre pensei que era unha representación teatral, ¿no? Que non sei como describilo. Valle Inclán describe un cartelón de cego. Pero é que estás vendo o cartelón, estás vendo un teatro con actores facendo estas cousas que describei, e Valle Inclán, está claro. Crimen horrible pregona el ciego.
y el cuadro encuentra de un pintor lego, que acaso hubiera placido al griego. El cuadro tiene fondo de yema, cuadriculado para el esquema de aquel horrible crimen del tema. Escena primera. Abren la puerta brazos armados, fieros puñales son levantados, quinqué y mesilla medio volcados. Sale una dama que se desvela, camisón blanco, verde chinela, y palmatoria con una vela. Azul de Prusia son las figuras y de albayal de las cataduras, de los ladrones, Goyas a oscuras. Escena segunda. En la cocina tienen doblada 2 hombres negros a la criada. Moño colgante, boca crispada, boca con grito que pide tila, ojos en blanco, vuelta pupila. Una criada del diesilla. Entre los senos encorsetados, sendos puñales tiene clavados, de rojas gotas dramatizados. Pompa de faldas almidonadas, vuelo de horquillas, medias listadas, las botas nuevas muy bien pintadas. Escena tercera. Azules frisos, forzado armario, jaula torcida con el canario, vuelo amarillo y extraordinario. Por una puerta pasa arrastrada de los cabellos la encamisada. El reloj tiene la hora parada. Manos abiertas en abanico, trágicas manos de uñas en pico, los 4 pelos en acerico. Escena última. Un bandolero, qué catadura, cuelga la faja de su cintura, Solana sabe de esta pintura. Faja morada, negra, navaja, como los oros de la baraja, ruedan monedas desde su taja. Coge en las manos un relicario y con los pelos de visionario queda espantado frente al canario. Comento. Madre, qué grito del bandolero. Muerta, qué brazos de desespero. Sangre, a sus plantas corre un reguero. Su propia madre, canta el coplero. Y el viejo al niño le signa austero. Corta la rosa del romancero. Es una descripción espectacular de un cartel de crímenes, ¿no? De crímenes horribles. Pero bueno, era Valle Inclán que a facía, está claro. Pero vivencias dos cartéis de cego, os cantastori italianos, e que non eran cegos, aí sí que non eran cegos os que facían estas cousas. Os cantastories eran romanceros, pero videntes, non? De feito, hai algunha foto na que se ve como levan os cartelóns todos enrollados e teñen un desplegado e eles están subidos a unha furgoneta que conducían eles, ou sea que non podía ser. Rosa Balistiere é unha cantautora comunista dos anos 60 que usaba os cartelóns para, bueno, para os seus concertos. Estaba un pouco tamén nesa función pedagóxica, non? Que tiñan que... Visualmente é moi pedagóxico, parece a maestra ensinando no encerado as cousas que ten que ensinar. En concreto, aparentemente, un crimen machista que está narrando, non? Un matrimonio infeliz. Seguramente nos crimes que contaban os cegos non lle daban ese enfoque, non? Claro, era o normal. Era o normal. Era a xustiza do marido despechado. Bueno, isto xa falamos ao principio dos bululús. Siguen aparecendo estas noticias. Isto no Titirivedra deste ano que veu Arbolé, van a estar aquí tamén. Se sigue falando do bululú gallego, pero eu sigo sin saber que é o bululú gallego. Nin eu nin ninguén, vamos, porque non hai forma de enterarse do que é. Si realmente era un personaxe, como parece que di Lorca, ou si realmente era unha adaptación do bululú de Rojas, que define como unha persona sola. Acabamos a presentación, pero sí que podemos continuar coa conversa. Estaría ben que comentásedes algunha cousiña, as que estades aquí.
Bueno, eu, ao primeiro de empezardes a falar, estive tamén facendo as miñas pesquisas aquí, porque de repente picoume a curiosidade por unha cousa, e encontrei, por exemplo, referencias de Quevedo, que non sei se mencionaron aquí, creo que non, non? Dice que nos soños, Francisco de Quevedo escribía: los bufones en racimo son los faranduleros miserables de Bululú. O sea, que se refire tamén, en este caso, aparentemente non é o Bululú como un unipersoal, senón sería como unha especie de moinante ou algo así. Digo eu, entendo eu. Está claro, si conocía ese texto de Quevedo, pero non está claro o que quere decir, porque non encaixa con ningunha das dúas definicións de Bululú. Aparentemente, polo que era Quevedo sobre todo, está usando Bululú como algo despectivo, non? Para él, pues posiblemente un tipo que se subía a un caixón no medio da plaza e empezaba a berrar, posiblemente fora algo despreciable, pero bueno. É que esa connotación do termo Bululú tamén o encontro aquí nun artigo de 47 páxinas relativo ao termo Bululú, un artigo dos anos 50, e tamén referenciado en portugués. En portugués sería o primeram definido como rebumbio, o escándalo, e sería a acepción en portugués sería o bololó. Sí. E a outro artigo do que acabo de falar é de Pedro Grases, e o artigo é la idea de alboroto en castellano, notas sobre los vocablos bululú e mitote. Entón, bueno, eu estaba agora aquí fedellando, mentres que eu vos ouvía e tal, non? Fixen as miñas búsquedas, non puden ler as 47 páxinas, obviamente, pero fixen as búsquedas de títeres, de nada. En ningún momento se está a mencionar títeres, fantoches, nin nada disso. É un artículo puramente filolóxico, e que remite a acepción de Bululú como un alboroto, como non sei, non? Unha algarabía, non? Un tipo subido nun caixón no medio da plaza berrando. Sí, supoño que un pouco unha cosa así. Sí. Hai, así por filólogos tamén, unha das persoas consultadas foi Alonso Montero e di que non, que esa palabra tampouco existe en galego, non é, bueno, máis xente que non topan referencias esa palabra. Pois entón, con mellor ou peor fortuna sería un one man show, non? Porque tiña habilidades, tal. Entón, unha pregunta que me fago, tal día como a hoxe, por exemplo, agora, afrouxa a calor e nas aldeas as mulleres veñen dos morteiros, o home da casa aparcou o tractor, outra persoa ven de ordeñar. Entón, por exemplo, no cruceiro da aldea, cal sería a reacción local se aparecera un Bululú? Quero dicir, eso chocaría coa administración, habería que pedir permiso, se pasara a gorra, cal sería o comportamento. Eu imagino que ladrarían os cans da aldea, pero el ou ela serían quen de chegar, montar un espectáculo, entreter ou incluso facer crítica social, non? Dependendo do repertorio que poidera levar. Entón, rompeuse a correa de transmisión, pero fagome esa pregunta, porque parece un grande estranamento, non? Sería como un salto, sería como retomar, quedaría raro. No caso dun Bululú non che podo decir, pero no dun cego con Bonifante sí, podes asegurar que os cans da aldea ladran moitísimo, se tes que levar o bastón a man, claramente, porque é a tradicional relación cos cans da aldea dos camiñantes é esa, non pasa nada. E tamén que ninguén dá un can, pero sí se paran a escoitar. Lles encanta os paisanos, pois se sacas unha zanfona e empezas a cantar un romance, ou sacas un títere, un conto do tempo da fame, que os rapaces non lle fai gracia ningunha porque non saben o que é eso,
pero os maiores sí, siguen mantendo eso da fame, funciona ao pé do cruceiro, funciona en calquer torreiro, nun momento que non molestes as faenas de labranza, non? E tampouco vas conseguir grandes públicos. A mellor son 2 ou 3 persoas que ao acabar o romance quedan a falar contigo un anaco e che contan algunha cousa. Funciona, sigue funcionando. Probastes, non? Claro, é dicir, isto non falas do que pensas que ocurriría, sino que xa experimentaches esa... O sea, que non sodes moito para facelo, pero ainda queda. Sí, hai algunha xente que seguimos Sí. facendo personaxes así. Sin ánimo de polemizar, si que che vou dicir o contrario que dixeches ti, un pouco para contrastar, para triangular a cousa, non? Que eu tiña tamén un cartel de cego, non? Tamén con cartel e con zanfonista, iba con María Xosé de Buxicas, non? E traballaba fundamentalmente por institutos, que, bueno, este circuito de teatro, digamos, económicamente asequible, pois é moi acaído para institutos, non? Ben, entón, nos institutos funcionaba, non? Eu explicáballes antes de nada, poñelles o contexto, faláballes dos cegos, de que antes os cegos non existía a 11, entón os cegos víanse obrigados a saíren os camiños, a facer isto, bueno, e dicíalles tamén, porque os cantares estes estaban en castrapo, entón explicáballes o que era o castrapo e todo isto, non? Que un galego propio, non? De agora e tal. Ben, total, en definitiva, funcionaba. Facíalles gracia, non? Sobre todo pola truculencia, non? Porque, claro, é algo eso, sempre son crímenes horrorosos, non? Entón, eso facíalles gracia, era, ás veces, claro, ao principio quedaban como espantados, non? Pero logo dabanse de conta de que había unha volta tamén divertida en entendelo. Ben. Pero, un Nadal, saíume unha xira por xeriátricos. Saíume unha xira por 13 xeriátricos. Non sei quen me contratou, xa non me acorda. E entón eu dixen, isto é fantástico, porque por fin me vou encontrar co público que realmente viu isto. Non teño que facer toda esta introducción, non teño que facer nada de todo isto, non? Entón vai ser maravilloso, non? Entón fixen unha das primeiras foi no asilo de Betanzos, non? Mal, non, a recepción non era boa. Ai, non nos contes as cousas, niño, contanos cosas bonitas e tal. Entón, bueno, como só levaba dos romances, botei os dos romances e logo seguín con o meu repertorio. A segunda non me acordo onde foi, acórdome se onde foi a terceira, que foi a Salvaterra, que empecé a contar e xa era directamente, non nos interesa. Entón aí empecé a rapidamente, tive que cortar, claro, e xa ir cambiar por outro lado, non? Empecé a buscar repertorio, a sacar repertorio, e ao final encontrei o que verdadeiramente lles interesaba, que sorprendentemente era o repertorio de contos de 3 a 5 anos. Unha vez estaba a lúa e quixo casar co sol, e tal, e non sei que, entón pasou isto, eso sí que nos gusta, eso sí que é bonito. E eu cheguei a conclusión, non lles entrevistei, non? E, bueno, remato a historia. Esa foi a terceira, Salvaterra, e as outras 10 xa foron por aí. Foi o repertorio de nenos ben cativos, non? Cosas moi brancas, e funcionou como a Coca-Cola, non? E eu logo reflexionando daquel fracaso, que é un dos tantos fracasos que tiven eu na miña vida, non? Dos que aprendín, cheguei á conclusión de que a eles aquilo lles evocaba a miseria. Porque o cego, nós tendemos eu non falo de nós, falo de min, eu tendo a romantizar todas estas cousas, non? Eu tendo a velas dun xeito moi romántico, non? Entón o cego facía as variedades ali, estaba na feira, pum, pam, pam. O cego era un pordioseiro, era un esmoleiro. Na xente na feira había gradacións, dentro de que a feira era efectivamente o máis baixo, non era el comercio de la ciudad, non? Pero claro, unha cousa eran as pulpeiras, outra cousa era este, e os cegos ni siquiera chegaban a ese nivel, pedían esmola, non ofrecían un produto a cambio, non? E estaban nunha esquina da Carballeira, é dicir, estaban no último recuncho, no último lugar, ou polo menos esa foi a noticia que me deron. Entón, a conclusión a que cheguei é que aqueles velliños que estaban ali no xeriátrico, isto lles evocaba a miseria.
aos tempos da fame, non? Para eles non era algo verdadeiramente digno de recordar, non? E xustamente eles, pola súa condición, pois pasaba, bueno, os que visitamos de vez en cando os hospitais, desafortunadamente, sabemos que nas plantas onde están os nosos pais, o que está encendido permanentemente na televisión son os dibuxos animados. E eu lle preguntei a un enfermeiro, como é que pide sempre? É o que piden eles. Non é porque este mirando, é porque é algo colorido, dinámico, bonito. Entón, insisto, obviamente non é ánimo de polemizar, non? É simplemente por triangular. O que comenta Elena Ferro moitas veces, que a xente iba a vender os zocos da feira e a xente dicille non quero máis zocos nin pan de millo. É un pouco, os recordaba os tempos en que pasaron mal. De todos xeitos, a miña experiencia, bueno, en asilo solamente estivemos en un e non recordo así como mala experiencia. Pero nos torreiros das aldeas, ao pé dos cruceiros, aí o público era maioritariamente adulto, non vellos. Non che podo dicir que sea vellos. Experiencias con vellos teño dúas que me pareceron moi fermosas. Unha de unha señora moi maior que me dixo, aí outra dato para os filólogos, que eles, na súa época, aos papéis dos cegos que vendían os cegos, aos romances impresos, chamabanlle historias. Non lle chamaban romances de cego, nin poesías, nin poemas, historias. Eran as historias, non? E outro, e que cada vez que o recordo casi me caen as lágrimas, unha señora que me confundiu realmente con un esmoleiro, con un santón, e veu a bicarme a mau do bastón, literalmente. Pues, claro, lo que yo he visto con esto es que, o sea, la experiencia que he tenido también haciendo, yo en los años 70, cuando empezamos con la compañía, bueno, sí, el 77, 78, en Cataluña, quisimos hacer un poquito lo que habíamos hecho en Portugal, ¿no? Las campañas de dinamización cultural. Pero allí íbamos con el ejército y en Cataluña empezábamos en plena transición de la democracia, sin ninguna ayuda, sin ningún acompañamiento, ¿no? Y claro, fue sorprendente. Íbamos con una furgoneta, llegamos a un pueblo y claro, teníamos que hablar con el ayuntamiento, ¿sí? No había manera de entrar, ¿no? Y después, no, aquí hay que hacerlo más popular. Entonces hacíamos una rifa. Esto lo entendían más. Cuando se hace una rifa, entonces rifábamos un periquito o rifábamos un chocolate o una cosa así, y eso a la gente les sorprendía, pero les gustaba más, ¿no? De todas formas, claro, es que todo esto, la televisión mató todo esto. Porque incluso en aquella época no había televisiones y esto cumplía con esta función del tener noticias de cosas actuales de una manera interesante o grotesca. Pero no solo era esto, por ejemplo, las muchas formas de teatro popular de títeres cumplían con esta función, ¿no? Los pupi en Sicilia, por ejemplo, también se explicaban, o los bonecos hablaban de la actualidad. En los entremeses siempre se hablaba de la actualidad, era como un noticiario. Y en los pueblos donde no había ni televisión en aquella época y tal, los bonecos iban y permitían que una noticia de un pueblo se supiera en toda la región, ¿no? Claro, esto desapareció radicalmente con la modernidad esta, con la televisión y tal. Entonces, todo lo que sea ahora, lo que se hace en estos sentidos, como lo que haces tú con 6 dedos, ¿no? Que es una maravilla, pero claro, tiene un punto arqueológico, pero como, o sea, yo lo que he visto, claro, como que está muy bien hecho y el vestuario es noble, entonces, claro, esto que decías del santón, ¿no? Entonces eres más un santón que un bululú, porque claro, alguien culto, ¿no? de buen porte, que la policía no lo saca, que pasa por allí y tal, pues oye, este señor, pues el señor sabe de lo que está hablando, ¿no? Y entonces, esto es otra cosa, ¿no? Porque puedes entrar por aquí, o por la cultura, claro, porque toda la cultura, ¿a quién le interesa hoy en día la cultura? Ya no interesa a nadie la cultura, porque todo lo que hacemos nosotros es cultura, en el fondo, ya no es popular, porque lo popular ha desaparecido. Con la desaparición del teatro oral,
ha desaparecido esto. Porque antes los teatros que se hacían populares de títeres en Italia, por ejemplo, ¿no? Bueno, aquí, claro, eran funciones que podían durar. Una misma compañía estaba un mes en una ciudad y hacían funciones durante toda la tarde, que duraba desde las 4 de la tarde hasta las 10 de la noche sin parar. Y esto cada día, siguiendo, y claro, de allí había mucha información, había mucha cosa también periodística, ¿no? de la época. Pero esto también acabó en seco, ¡pam! Estas tradiciones ya no existen, porque es imposible, porque acabó la oralidad. Esto era la cultura oral. Y ahora cuando sustituyó todo desde la imagen, la televisión y la escritura, ¿no? Los periódicos y el teatro de escritura y tal, sustituyó todo esto y ya se acabó. Sí, estas últimas referencias que hay son de los años 60, como mucho, ¿no? Pero es fascinante, claro, porque son unas fuentes de inspiración y de poesía que es fascinante verlo, pero lo vemos nosotros, pero no sé, no sé si lo verá la gente, digamos, popular. Encantó que decía Comba de la crítica social dos romances e tal, que empezan realmente romances críticos no século XX xa, non? E hai moitos moi famosos e hai unha época da historia do Estado que xenera miles de romances críticos, que a Guerra Civil, na que Alberti, Petere, Arconada, todo o mundo escribe libros de romances sobre a guerra, e incluso algún popular en sitios ocupados como Galicia, o famoso romance O comandante Moreno de cando na Fonsagrada, que se escribe prácticamente ao mesmo tempo que están torturando ao propio comandante e matando e enterrando nunha fosa, non? En ese momento, prácticamente, en algún pobo dali da zona da Fonsagrada e Grandes de Sal do Acebo, en realidade, hai alguén xa empezando a pensar ou a escribir ese poema. Ben, pois a verdade é que estaba sendo unha conversa moi interesante, pero como sempre o tempo xoga na nosa contra. Hoxe é un dos días máis intensos do Titiriberia, porque agora comezan os lambelambes no Campo de Arriba, xusto agora, están comezando, tamén os pases de Tanxarina, e temos as varietés, que aquí algúns dos presentes teñen que actuar, e igual tedes que probar ou ensayar ou aprender o text. Así que imos ter que rematar con esta conversa, pero moitísimas grazas pola participación e por todas as achegas que fixestes todas. Graciñas.